Bos días a todos de novo dende o meu recuncho de Trevinca. O pasado domingo fixemos un acto en Lalín doblemente entrañable, xa que era a presentación do número 18 da nosa revista Nós, a xente do redor, e rendíamos un merecidísimo homenaxe a unha parella pionera do noso grupo cultural, Toña e Miguel Anxo. Hoxe, polo tanto, me corresponde a min comezar coas madrugadas dende o meu recuncho. E fareino, como a sempre, por riguroso orde de aparición na nosa revista, que xa ten a maioría de idade. O noso compañeiro Alfonso Vázquez Monxardín, ademais de ser un espléndido coñecedor da nosa historia, é un mestre da palabra que neste caso nos fala do grande Vicente Risco, nun magnífico relato sobre a súa vida, do que vos lerei os primeiros parágrafos para que coa revista nas vosas mans disfrutedes diste precioso relato. Vicente Risco. Vicente María Agustín Jerónimo Martínez Risco y Agüero, que pasaría a historia por Vicente Risco, foi ao tempo que o cerebro inicial do grupo Nós o seu membro máis polémico e que máis atención ou desatención provocou polo seu comportamento ante as circunstancias que lle tocaron vivir nos anos centrais da súa vida, na época da guerra e posguerra. Dice que cando Castelao se despedía de Otero Pedrallo en Bos Aires en 1947, sabedor de que nunca o volvería a ver, díxolle aquelo de cando vexas ao Risco en Ourense, dalle da miña parte unha labazada e logo un inmenso abrazo por todo o que fixo por nós. Non hai dúbida de que foi unha das persoas máis libres e máis formadas do tempo e peza fundamental da arquitectura do pensamento galeguista e do avance da ciencia antropolóxica dos anos 20 e 30. Tamén é moi destacable o seu papel dando a coñecer as vellas vanguardas plásticas e literarias, os novos artistas galegos que nos anos 50 e inicios dos 60 se abrían paso no gris panorama cultural da época. Era home máis de proximidades e contacto que dunha oratoria para que non estaba especialmente dotado. Con estas liñas trataremos de lles achegar un pouco claridade a figura de don Vicente. Queridos amigos, terminade a lectura deste magnífico artigo de Alfonso que non ten desperdicio algún. Grazas, Alfonso.